Moi boas e moi benvidos a Orixe e Calidade. Como cada xoves, aquí estamos para informarlles de toda a actualidade que nos deixou o sector vitivinícola das Rías Baixas nesta última semana. Pero antes de comezar, temos que ir coa cabeceira. Non marchen. Cuando estamos solos. Cuando nos juntamos. Cuando gana nuestro equipo. Cuando ganamos todos. Brandal, el albariño que me gusta. Brandal, de Adegas de Altamira. Se queres que os ratos non volvan, dalle o mellor cebo. Cebo Premium. É tan saboroso que non se cansan de comer. É moi superior ao resto de raticidas do mercado. Nova gama, máis eficaz e máis segura de Laboratorios Total, expertos en bioseguridade. Cebo Premium. E non volve! Distribuído por Soaga. A ver si nos organizamos un poco, ¿eh? Que estamos todos en el mismo arroz. Los mejillones y las gambas hemos pedido albariño Rías Baixas. Si alguien se opone, que lo diga ahora. Todos de acuerdo menos el bogavante, que no se ha presentado. El arroz pide albariño Rías Baixas. ¿Qué son cultivos sin? Son cultivos sin sorpresas, sin sustos, cultivos sin trabajo añadido, sin nervios, sin agobios, sin complicaciones, cultivos sin malas hierbas. ¿Comprendes? Cultivos sin. Con Touchdown Premium y su nuevo System 4, el herbicida cargado de tecnología. Singenta, solucións para a viña. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. A poda e o atado continúan a ser os principales labores que podemos realizar no viñedo para preparalo de cara á campaña deste ano. Hoxe recibimos algúns consellos do técnico de campo, Alberto Barral. Xa a maior parte dos viticultores comezaron os labores de poda, pero un poquinho dependendo da situación de cada un, pero hai viticultores que xa remataron, xa están con traballos de atado, outros ainda siguen en plena faena, sobre todo estes días que deixou de chover, nos acompaña un poquinho máis o tempo, é o ideal, non facer estes traballos con choiva. Entón, así un poquinho en resumen, para aqueles viticultores que estean podando, así que os consellos que se lle poden dar de forma xeral, non? En primeiro lugar, quen mellor conoce a cada planta, cada parcela é o propio viticultor. Entón, ese conocimiento é fundamental un pouco para saber como ten que realizar a poda, sobre todo, a hora de tomar a decisión da carga que lle queremos deixar, non? Cando nos encontremos con parcelas que notamos que ano pasado, que tuveron un exceso de vigor, que incluso pudieron ter problemas de corremento de flor porque tiña demasiada forza, non? Mellor aí sí que teremos que valorar posibilidades de aumentar o número de xemas ás plantas. No caso contrario, se vemos que as plantas que tuveron moi pouco vigor, aí teríamos que valorar se é que lle deixamos moitas xemas o ano anterior ou é que mellor pode ser causa do terreo. No caso de ser causa de terreo, o que recomendaría facer un análisis de solo. Nos levamos dende o mes de novembro facéndos, un poquinho para ter resultados a partir da hora de xaneiro, febreiro, pero ainda se estaría a tempo, dicir que se algún viticultor está podando ou ao largo da campaña pasada notou algunha deficiencia, algo raro nas plantas, estaríamos en tempo aínda de facer estes análisis de solo, non? Despois, un pouquiño da poda da propia planta.
Pois, bueno, nós sempre recomendamos intentar deixar o que unha sola guía, non? Unha sola guía na cepa. Moitas veces cando nos encontramos en plantas como esta, que xa son plantas vellas, que xa, pois, bueno, xa tiñan varios brazos, pois, bueno, aí máis complicado realizar ese tipo de poda. Entón, bueno, moitas veces te tes que adecuar, como neste caso, pois, bueno, un pouquiño o que habría. Neste caso se ve que o viticultor que deixou o que varas máis cortiñas, porque, bueno, estamos nunha parcela que é unha zona cun suelo moi pouco profundo, que non ten demasiado vigor, entón, pois, bueno, unha poda adecuada ao vigor da planta estaría correcto. Eso, ten algo de carga de máis de madeira bella, pero, bueno, é un pouquiño porque eso, son plantas moi bellas que xa foron podadas así antiguamente, entonces, bueno, é moi complicado, ou polo menos habría que ir pouco a pouco reformando esta planta. Despois da poda, o seguinte traballo que hai que facer, ou a decisión, é coa madeira de poda, non? Bueno, hai que baixar esa madeira, limpar a planta, e unha vez que temos o que as vides no chan, temos que tomar a decisión que queremos facer, si triturar ou si queimar as vides. Entón, bueno, para eso, a ver, nós sempre que sea posible somos partidarios de triturar, a non ser que sea unha parcela na que se detecta que teña moitas enfermedades de madeira, ben sea yesca ou ben sea gran problemas de escoriosis. Neste caso o viticultor, como, pues, bueno, a verdade que sí que hai estes problemas destes fungos, entón neste caso retirou o que as vides e as queimou, é dicir, estaría correctamente, pero, bueno, na maior parte dos casos sí que se podría triturar. Para triturar, claro, importante sería retirar primeiro aquela madeira de máis de 2 anos, non triturala, porque, bueno, aí sí que é onde podemos ter máis carga de enfermedades como a yesca, e despois facer un bo triturado para que esa madeira triturada se poida incorporar o que o solo e, bueno, ese é un aporte de materia orgánica. Eu son partidario de facer os mínimos laboreos posibles, é dicir, se ve que, a ver, de forma xeral, manter unha cuberta vegetal permanente ao largo do ano, pois, bueno, que pode ser beneficioso para o que para a planta. Eu sí que naqueles casos nos que se faga ao mellor un aporte, ben sea pois unha materia orgánica, unhas calizas, uns minerais, sí que é conveniente facer un pequeno laboreo, un fresado, por exemplo, para incorporar estas enmendas. Despois, outros nos casos nos que sí que pode ser recomendable facer, por exemplo, un gancheado, se nos encontramos cun terreno moi compactado, moitas veces suele pasar en terreos moi arcillosos que enseguida compactan o pasar tantas veces entre os tratamentos fitosanitarios, desbroces, claro que os tractores acaban compactando que o so, e se vemos que eso que está moi compactado, un labor a facer sería facer un gancheado. Nesta época podemos facer un gancheado un pouco máis profundo que, ainda que rompamos algunhas raíces, pois, bueno, non lle van a producir danos á planta como se facemos xa ben entrado no mes de marzo ou incluso finales de febreiro, que se empeza a ver algo de circulación de savia. Unha vez xa realizado este traballo, o seguinte sería o do atado. Vale, nos habrá que en Condes de Albarei a mellor parte dos viticultores, pois, bueno, xa dispoñen de máquinas eléctricas para facer, pois, bueno, a verdade que son máquinas amortizables moi rapidamente pola velocidade que eres capaz de atar, pero, bueno, entonces, bueno, sempre que se poida, pois, bueno, facer con ese tipo de máquina mellor, no caso de que se faga a bella usanza con bimbios, pois, bueno, eso xa depende un poquinho tamén da elección do viticultor. Aí, sobre todo, pois, bueno, que hai que pensar no momento de facer o atado, e claro, que vamos a distribuir a carga que lle deixamos na poda, a vamos a distribuir no alambe, nos arames. Entón, bueno, por un lado, que sea unha carga adecuada, que quede un espacio suficiente entre un labor e outro para que despois, pois, non empallote moito que a vegetación, e que sea, sobre todo, uniforme, non atar todos os labores para un lado moi xuntos e despois en outros non atar. Despois, unha recomendación particular que fago sempre é a de nunca atar no arame da fora, porque, claro, unha vez que as semas empecen a brotar e nos salgan o que os labores do seguinte ano, pois, bueno, enseguida nos van a caer para baixo, dificultando que os traballos de desbroce, aplicación de fitosanitarios. Entón, bueno, un poquinho a miña recomendación sempre como máximo atar no segundo arame o exterior. E, bueno, nada, unha vez rematado o que o atado, pois, bueno, valorar posibilidades de laboreos en solo, no caso de que hai que facer, pois, bueno, mellor algún tipo de abonado, replantación e pouco máis. Ahora mesmo estaríamos no momento ideal, mes de decembro, xaneiro, que a planta está prácticamente parada, así que pode haber algún pequeno choro.
Claro, se depende un pouquiño que o límite o marca dependendo que o ano, non, da climatoloxía, pero bueno, normalmente xa hacia mediados de febreiro, finais, sí que se empeza a ver este movimento de savia, entonces claro, o que íbamos a provocar o que a cepa que as reservas que colleron o que a campaña pasada, que vamos a perder parte desas reservas. Claro, se se trata mellor dunha parcela que por sí é un suelo moi profundo, con moito vigor, ou que as plantas con moito vigor, pois incluso pode ser beneficioso porque temos reservas de sobra. No caso de ser unha parcela con suelo menos profundo, con planta con pouca forza, non sería convinte. Eso tamén sería, por exemplo, convinte. Nos aquí na costa, pois, bueno, non solemos ter eses problemas, pero bueno, sí que mellor un poquinho máis hacia o interior, pois, bueno, se vamos a podar tarde, vamos a ter un choro, o que vai tamén producir é que nos vai a brotar máis tarde. Entonces, claro, en zonas propensas a xeadas, eso sí que é unha práctica habitual para eso, por si temos xeadas no mes de marzo ou incluso principios de abril, que non nos colla que coa viña brotada xa. ¿Qué son cultivos sin? Son cultivos sin sorpresas, sin sustos, cultivos sin trabajo añadido, sin nervios, sin agobios, sin complicaciones, cultivos sin malas hierbas. ¿Comprendes? Cultivos sin. Con Touchdown Premium y su nuevo System 4, el herbicida cargado de tecnología. Singenta. Solucións para a viña. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. O Instituto de Cambados Ramón Cabanillas é a canteira dos profesionais do sector da viticultura en Rías Baixas. O Instituto acolle desde este curso o FP de grao superior en viticultura, unha ensinanza que a día de hoxe cursan 14 alumnos. O curso 2017-2018 comezaba de xeito diferente para 14 novos alumnos do Instituto Cambadés Ramón Cabanillas. Curso que empezó, creo que el 8 o el 9, no sé qué día de septiembre empezó para el resto de los estudiantes. Nosotros empezamos el día 2 de septiembre, porque este año se adelantó la vendimia. Y estuvimos pues todo el mes de septiembre y una parte importante del de octubre arriba en la estación. Este ano a Consellería de Educación decidiu atender unha bella reclamación do centro e a día de hoxe nas súas instalacións se imparte o ciclo superior de viticultura. Ata o de agora esta titulación só existía en Ponteareas e Ribadavia. Estuvimos luchando mucho tiempo para que nos lo concediesen, ¿no? Porque, hombre, aquí hay muchísimas bodegas, evidentemente, y hay bodegas de todo tipo, hay bodegas muy grandes y hay bodegas medianas y bodegas pequeñas. Entonces, evidentemente, nosotros pensamos que hai un nicho de mercado importante para esta gente. Dende o campo ata a adega, os alumnos adquiren formación teórica e práctica do mundo vitivinícola. As clases repártense entre as instalacións do Instituto e a Estación Experimental de Viticultura e Enoloxía de Leiro, en Ribadumia, onde se imparten a maioría das prácticas. Toda la parte de viticultura, pues todo el tratamiento de la viña, de tratamientos fitosanitarios, poda, recolección de la uva, o sea, todo lo que se refiere a la viña lo ven ellos aquí. La parte teórica de la fisiología de la vid y luego después la parte práctica, pues eso de poda, tratamientos fitosanitarios, etcétera. Y luego después la parte práctica, pues es de cómo se elaboraría un vino en la bodega. Se explican, sobre todo en procesos fermentativos y en operaciones que se hacen en la bodega, el porqué de esas operaciones, que es lo que realmente luego después nos va a permitir tomar decisiones. Pasan una serie de procesos o pueden ser diferentes procesos y yo puedo tomar una decisión, pues me inclino por aquí o me inclino por otra parte. Os coñecementos de todo o proceso capacítanos para a toma de decisións e mesmo formándoos para continuar avanzando na profesionalización do sector. Tienes que ponerte al oro y empezar a hacer las cosas bien, no hacerlas como las hacían tus abuelos, que no estoy diciendo que lo hiciesen mal, pero las cosas cambian, las tecnologías cambian, los mundos cambian y entonces tienes que ponerte un poco al día para poder llegar pues al mercado con unos vinos decentes, y creo que en esta zona pues hay muchas bodegas y hombre, al principio hay un poco de reticencia por parte de los dueños de bodegas, claro, es que una persona, pero luego después a la larga yo creo que se van dando cuenta de que eso les reporta beneficios. Dende o ciclo reivindican a importancia desta figura de técnico especialista que pode ser unha peza clave en momentos moi diferentes do proceso de elaboración. Hay mucho enólogo externo, como digo yo, que es un enólogo que lleva pues varias bodegas, que oye, que es una figura que está muy bien e incluso eso no hay por qué abandonarlo, pero evidentemente ya llega un momento de una cierta entidad, una bodega, que eso
para mí, creo que es insuficiente. No hay que aparcar esa figura porque son personas con muchísima experiencia que evidentemente te van a aportar un montón de conocimientos. Pero yo creo que es necesario una persona a tiempo completo en la bodega que esté allí el día a día para que pueda resolver los problemas que aparecen puntualmente. Dos 14 alumnos, a maioría teñen vencellos familiares co mundo do viño. Outros matricúlanse despois de conseguir o ciclo medio de elaboración de aceites e bebidas que imparte o centro dende o 2000. Sobre todo algunas alumnas que estuvieron incluso fuera aprovechándose de esto de los Erasmus para FP, que estuvieron en Portugal, otros estuvieron en Italia, y se ve que les gustó el mundillo ese y estos retomaron otra vez el ciclo superior. Y luego después, pues gente que viene del bachillerato, pero en general son gente de por aquí, que tienen alguna relación, la mayoría de ellos tienen alguna relación con el mundo del vino, o en su casa tienen viña, o tienen alguna bodega, o sea que no es gente que esté total, es muy raro que venga algún alumno, hombre, alguno tenemos tenido, pero que no tenga ninguna relación con el mundo del vino, es difícil. Aínda que nesta aula tamén hai excepcións, é o caso de Marcela, mestra Vila García, e Antonio, militar andaluz. Ningún dos dous tiña vencellos previos co mundo do viño, pero ambos viron nesta formación unha oportunidade para reinventarse. Teño outros estudos e agora realmente sí que me apetecía, agora que trouxeron este ciclo para Cambados, apetecíame facelo, por eso, pero máis ben é curiosidade persoal de, bueno, é un mundo que sempre me chamou a atención. Imos a ir moi preparados porque, mira, facemos o que, pois nada, todas as labores de campo, digamos, de viticultura, todas, vendima, ahora estamos coa poda, despois o que elaboración de viños tamén. Empezamos vendimiando este curso, antes de empezar os nosos compañeiros de outros ciclos, xa empezamos nos antes porque tiñamos que incorporarnos a vendima. Me quedé en paro y este ciclo me ha resultado interesante y me gusta mucho el campo, trabajar en el campo, pues me he decidido por hacerlo aquí. Le da mucha importancia a la práctica, de hecho el instituto está encamado y venimos aquí prácticamente casi todos los días a hacer poda, en época de vendimia hemos vendimiado, hemos elaborado vino. Esta titulación ven cubrir unha carencia que, segundo explica María José da Porta, existía na comarca. O Ramón Cabanillas será agora canteira de moitos técnicos especialistas que seguirán axudando a denominación de orixe Rías Baixas no seu camiño cara a excelencia. Yo es que estoy convencida, vamos, de que es la forma de que el mundo de la viticultura, que aquí es muy importante, y aparte, se lo digo a los alumnos, aquí con cantidades no podemos competir. O sea, aquí con cantidades no, porque el terreno es el que hay y no hay más. Entonces lo que tenemos que luchar y competir, y donde podemos pisar fuertes, en la calidad. Entonces para tener calidad hay que tener gente, aparte de buena materia prima que la tenemos, gente preparada para que luego después procese esa materia prima. Fíxate ben neste produto, vai te interesar moito. É o mellor herbicida para silvas, siestas, mimosas, toxos. É selectivo, só elimina a maleza. Bótalle Garlón, o mellor desbrozador. Se o recomenda Soaga e Fertimón, é bon. Es norma de cortesía que te concedan un último deseo antes de pasar a mejor vida. ¿Qué iba a pedir yo? Un pez que no quiere más que nadar. Pues pedí Albariño Rías Baixas. Hay que saber dar el salto con dignidad. El pescado pide Albariño Rías Baixas. Seguimos con máis actualidade na sección das breves. O luns 15 de xaneiro, o Ministerio de Agricultura abriu o prazo para solicitar á Administración a concesión de dereitos de plantación de viñedo. O último día para presentar solicitudes será o 28 de febreiro. Para poder presentarse a estas axudas, os demandantes tiveron que realizar algún tipo de actividade agropecuaria os últimos 5 anos ou, no seu lugar, demostrar que asistiron a 30 horas de formación agrícola por cada ano no que non estivesen activos. Tamén deberán xustificar que son os propietarios dos terreos onde queren realizar a plantación ou que posúen un contrato de aluguer do terreo dunha duración mínima de 5 anos. As persoas interesadas en solicitar estes dereitos poden acoder á súa oficina máis cercana da Asociación Agraria de Galicia para informarse. Tamén a Asociación agarda que a Consellería do Medio Rural faga públicas na primeira quincena de febreiro a convocatoria de axudas para a reestruturación dos viñedos.
A Consellería de Cultura inviste 508.000 euros no proxecto expositivo do Museo do Viño, que se instalará na Reitoral de Santo André de Camporredondo, en Ribadavia. O obxectivo é que este museo, que conta tamén coa implicación de outras institucións e entidades, sexa o encargado de recuperar, documentar, conservar e difundir o patrimonio cultural vitivinícola de Galicia e que estea en funcionamento en 2019. A xestión será unificada e en rede en coordinación co Museo Etnolóxico de Ribadavia. A instalación do centro museístico neste espazo é posible grazas ao acordo acadado entre a Xunta e a Diocese de Ourense para prolongar a cesión deste edificio ao Goberno Autonómico durante outros 25 anos máis. Un trámite que se realizou baixo as máximas garantías administrativas e xurídicas. O percorrido expositivo iniciarase explicando como o viñedo crea e modifica a paisaxe que o circunda, abordando tamén os tipos de chan e os traballos na viña nas 4 estacións do ano. Os viñedos de Galicia e as denominacións de orixe actuais terán tamén un espazo propio neste centro e ademais se ofrecerá unha aproximación á organización da produción vitícola dos mosteiros, así como da propia Reitoral. As últimas salas dedicaránse a amosar aos visitantes o proceso de transporte da uva ata o lagar, o seu funcionamento e máis obxectos relacionados coa adega e cos oficios vencellados a ela. Todo o percorrido estará acompañado de paneis gráficos, elementos audiovisuais e virtuais que enriquecerán o máximo posible a información. A Asociación Española de Enoturismo escolleu o empresario José Luis Vilanova para expoñer en Fitur o modelo de experiencia de éxito de Novavila, un concepto de enoturismo que inclúe aloxamento á adega editora de produtos e showroom de decoración e deseño. Vilanova participou esta tarde nunha mesa redonda sobre o futuro do enoturismo en España, organizada na Feira Internacional de Turismo no marco da primeira Conferencia Internacional sobre o futuro do enoturismo. O empresario galego foi elixido polos organizadores por considerar que o concepto de Novavila representa o modelo de experiencia de éxito no eido do enoturismo en España. Esta mesma semana Novavila recibiu o recoñecemento de Booking, que lle outorgou unha puntuación de 9,8 sobre 10, un novo recoñecemento á calidade das súas instalacións e servizos, que se ven sumar a outros cos que xa contaba. E coas breves despedimos esta nova edición de Orixe e Calidade. Recorden que voltaremos o vindeiro xoves con máis actualidade do sector vitivinícola. Aquí, como sempre, en Canal Rías Baixas. Ata entón, sexan felices. Pergado F é un funxicida indicado para o control do mildio da vide. Proporciona unha protección robusta e consistente das follas e acios e está especialmente indicado para protexer a floración, dende o comezo da esfarma ata o grao de herbella. Pergado F, un produto Singenta. Un día fui toro y de pronto era buey, luego solomillo y ahora soy tartar de buey. Y aquí, a mi lado, una botella de Albariño Rías Baixas, que algún día fueron las mejores uvas. Ya veis, compañeras, hoy aquí, mañana allí. El tartar de buey pide Albariño Rías Baixas. Aquí tes a eficacia que necesitas. Cepo portacebos, fabricados en plástico resistente a intemperie con chave de seguridade para dificultar o acceso de nenos e animais domésticos. Dentro dos portacebos, os roedores están máis confiados comendo. Nova gama máis eficaz e máis segura de Laboratorios Total, expertos en bioseguridade. Compra o cebo intelixente, elimínaos se ti queres. Distribuído por Soaga. Cuando estamos solos, cuando nos juntamos, cuando gana nuestro equipo, cuando ganamos todos. Brandal, el albariño que me gusta. Brandal, de Adegas de Altamira.